falta só unha semana pro Día do Apóstolo e son milleiros os peregrinos de todo o mundo que percorren o camiño, escoiten. Muy buena, bueno, la zona muy chula, mucha vegetación, los albergues muy en buen estado todo, muy divertido, muy divertido. Hi, Iglesia! Pois dende todos os recunchos do mundo, centos de peregrinos apuran o paso para chegar a tempo pro Día de Galicia. Comprobamos como está a situación nos albergues con Laura Seijo. Si, xa queda menos pro Día Grande de Santiago e toca ver como están as reservas nos albergues. Desde o camiño primitivo, o francés ou o portugués son moitos os que se organizan para facer que as últimas etapas lles coincidan nestes días. Aquí no Pino xa apreciamos certo movimento de peregrinos e o certo é que sexa por motivos persoais ou espirituais, a ruta xacobea mantén o seu atractivo. Un dos máis concorridos segue a ser o francés, con máis de 120.000 camiñantes rexistrados no que vai de ano, segundo os datos da Oficina do Peregrino. Con estas cifras en mente, nos albergues xa ultiman os preparativos para ter todo listo para a semana do 25 de xullo. A pé, en bicicleta, desde o camiño portugués, o primitivo ou o francés. Esta é unha das estampas habituais que atopamos en Galicia. Cunha singularidade. Estamos a tan só unha semana das festas do Apóstolo. Hasta Finisterre y luego volveré a Santiago para estar allí el día de Galicia, sí. Esta é a situación coa que se atopan neste albergue. Nos é atípica, nos levamos 8 anos abertos, bueno, sí que é verdad que en xullo sempre foi un mes un pouquiño máis flouxo. Aquí chegan camiñantes de moitos lugares. France, le Nantes, exactement. We are from Taiwan. Con todo, hai nos que non arriscan e xa reservan con antelación. Mais ou menos a xente que vai vir pode ser algunha cancelación, algunha xente de última hora, ou donde variamos bastante cos estranxeiros. Por suposto, non faltan os galegos. Facelo a un ritmo lento e disfrutalo e parar a comer sempre un pincho de tortilla.